O Bloque Nacionalista Galego da Pobra presentou esta mañá no rexistro do Concello unha moción para debate e votación no vindeiro pleno sobre a necesidade de ofrecer apoio expreso á plataforma de vítimas do Albia, unha plataforma creada por vítimas e familiares do accidente de tren de Angrois en xullo de 2013, que acabou coa vida de 80 persoas e provocou máis de 140 feridos. A plataforma de vítimas do Albia puxose en contacto con este grupo municipal para solicitarnos que presentáramos esta moción, que é un traballo que están facendo en moitos concellos da Galiza e do Estado, para solicitar o apoio ás súas reivindicacións e para amosar tamén a necesidade de que se abra unha comisión de investigación con técnicos independentes que vaya ao fondo da cuestión e tamén para que se abra unha comisión en sede parlamentar para tamén determinar as responsabilidades políticas. Desde o BNG asegurannos que o ano pasado a plataforma pediu o apoio ao goberno local da Pobra e ante a falta de resposta acudiu o BNG do municipio para conseguir ese respaldo. Ademais, desde o BNG pobrense consideran que as reivindicacións da plataforma cobran aínda máis sentido se cabe tras as últimas novas, coa solicitude de imputación ao xefe de seguridade de Adif por 80 supostos delitos de homicidio. Temos que recordar que este técnico, aínda que teña unha responsabilidade técnica dentro de Adif, é un cargo político do Ministerio de Fomento e, polo tanto, a imputación e a chamada declaración ao xulgado desta persona o que está é abrindo o camiño tamén de buscar cales son as responsabilidades tamén que no Ministerio de Fomento tuveron a respecto deste accidente. O BNG considera que é de xustiza mostrar o seu apoio e ser a voz da plataforma das vítimas do Albia, máis aínda cando a actualidade volve poñer en riba da mesa a necesidade da creación desa comisión de investigación.